Hola, hola. Hola. Hola, hola. Hola. Hola, hola. Hola. Está entrando el audio del primer micrófono. Está entrando el audio del micrófono del fondo. Acabo de hablar yo. Mira, te hablo. Hola, ¿qué tal? Probando. Ya hay un delay. Este no se escucha en directo. Hola, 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 hola. Sí, sí. Vale, perfecto, pues sí que se escucha. Pues sí, se escuchan los tres.
para despois rematar, como sempre, como podía ser menos, pero tradicional percorrido polos stands. Moitísimas grazas por existir. Buenos días a todos, bienvenidos a esta tercera edición al lugar de la presentación, que ha sido posible. Yo quisiera, el lugar nació con un espíritu de relacionar el mundo del trabajo con el mundo de la formación, que siempre estuvo ahí despistado y, bueno, aún no está del todo encajado. Entendíamos que, bueno, los futuros empresarios, los futuros trabajadores, pues no tuvieran que ser previo, por tanto, con el mundo del trabajo, con el sector de la red. Es una forma con la que competimos empezar. Yo creo que de una u otra forma vamos consiguiendo hacer este mix de las redes partners, entre el mundo de la formación, de la universidad, de FEDER, nosotros que podemos trabajar aquí, complementarios con la formación y ahí pasado hablábamos de la inteligencia artificial, está como es, nosotros hemos organizado el momento de la jornada sobre inteligencia artificial, era casi como obligado a hacer algo
Hoxe que é a 13ª edición, non sabemos se ten algo que ver con ese número ou non, pero certamente un significativo camiño para buscar unha sinergia progresiva entre os requerimentos do mundo empresarial, do mundo laboral, as estructuras productivas e, por outra parte, o ámbito da formación, o ámbito da educación, tanto a educación reglada como a educación e a formación non reglada. Ao final, todos somos conscientes que o principal valor dunha organización, de calquera organización, son as persoas. E as persoas somos quen lle aporta valor, quen lle aporta calidade, pois calquera organización. En unha empresa, igual que en calquera organización, a peza clave, igual que en un centro educativo, pois son as persoas que traballan en él. E creo que é moi saudable ver que en esta inauguración estamos, como decía antes, diferentes administracións, concello, tamén está a educación, tamén está a Xunta de Galicia, que é a área educativa, de formación profesional e a área de emprego, está en universidades, están diferentes centros educativos que a unha gran cantidad de todo de formación profesional. Pois, te digo, as centros de educación profesional son
completar esta pasarela, este camino de ida e de volta, creo que os que nos toca a responsabilidade de educar e de formar os nosos xovens desde o ámbito puramente educativo ao ámbito da universidade ou a educación, a formación non reglada, creo que estaremos facendo ben o noso traballo, porque por unha parte estamos dando oportunidades aos nosos xovens para que poidan desenvolverse no futuro, e por outra tamén podemos ir dando profesionales ás estructuras productivas do país para que poidan desenvolver, poidan ser competitivas, poidan desenvolver a súa vocación, a súa vocación social, e producir esta riqueza, esta emprego, neste caso, como conxunto. O cual, todo o que queda agradecer unha vez máis a organización deste evento, unha fantástica colaboración, un bo exemplo de colaboración público-privada, agradecer a todos ustedes a súa presencia e esperar que o próximo ano por mismo. Moitas gracias.
Tasking. Ela profe do meu centro tamén. A ver, o tema é eso. Que tal, bo día, Carmela. Está con nos Carmela, profesora do CIF Montecelo, unha cosa así. Estamos arrancando, porque é un ciclo novo. Vale. Entón, estamos ensayando, Sí, xa. Entón, nada, pues eso, tú empezas un poquito a contar del ciclo y si quieres te puedo preguntar, bueno, ¿tú tienes experiencia dando clase de este mismo ciclo en otro centro, no? Entonces me largas un pouco do Ricardo Mella y tamén sobre saídas profesionais. Vale. Empezo así de repente, cando queira. Vale. Nacho, se nos escoita así con este volumen, ¿no? Se nos escoita falando con normalidade. Vale. E a cámara, Nacho, as cámaras... Vale. Y aquella es la mía. Con cámara y todo, qué nivelazo. y yo que no iba a venir aquí. Peleamos rápido. Ay, Dios. A ver, esto está guai porque non temos xente aquí alrededor presionando. Bueno, que se vas a ter xente non estou aquí. Si no tamén me agobiaba, A ver, porque por ser ti, repito. Bueno, por gracias. ser ti, que odio estas cousas. Estamos nun directo do CIF Audiovisual de Vigo en Edugal, en Pontevedra. E hoxe temos connosco a Carmela Adrio, profesora da rama sanitaria, profesora do CIF Montecelo de Pontevedra. Bueno, Carmela, nos gustaríanos saber un pouco pois, que oferta formativa tedes en Montecelo. Pois de todo o noso departamento de sanidade temos anatomía patolóxica e diagnóstico, temos farmacia e parafarmacia tanto presencial como a distancia e agora, dende o ano pasado, temos a oferta do ciclo formativo de emerxencias sanitarias. O sea, que emerxencias sanitarias é a primeira vez que se oferta neste centro, non? Sí. Bueno, o ano pasado comenzou o ciclo cunha oferta de algúns módulos, este ano xa temos a oferta completa, incluso a FCT. Ah, carai. E en ordinario ou en oferta modular? Modular. E que nos podes contar do ciclo? Bueno, pois o ciclo de emerxencias sanitarias é un ciclo moi dinámico, onde realmente os alumnos teñen un elevado número de módulos nos que temos que facer prácticas, onde tratamos de que a formación sexa tanto teórica como levar a práctica, o sea, levar a teoría, esa teoría levala a práctica, non? A realidade. Tratamos de facer simulación médica de tal xeito que se poda, bueno, simular ou parecer que estamos en un escenario real, non? Claro. En realidad en FP é o que máis conta, non? Unha experiencia práctica e unha formación práctica para que realmente o alumnado adquira competencias profesionais. Claro, temos simuladores médicos para que os alumnos pois, bueno, podan poñerse un pouco en situación pois facer unha valoración do paciente, facer unha asistencia inicial e despois, bueno, pois montar como un equipo de atención de soporte vital avanzado para facer as técnicas que les teñen que facer co equipo cando xa hai un médico ou unha enfermeira. Pareceme moi interesante, además supoño que é un perfil demandado, ¿no? Polo sector actualmente. Sí, temos moitísima demanda a nivel de alumnado, temos a matrícula totalmente cuberta e bueno, estamos empezando, ainda temos as nosas cousas que mellorar, ¿no? Pero bueno, pouco a pouco esperamos poñelo ao máximo nivel e poder facer de todo, ¿no? O primeiro ano nun ciclo formativo sempre complicado. Claro. De todos os xeitos, ti tes experiencia impartindo clase deste mesmo ciclo, verdade? Sí, eu levaba moitos anos dando clase no Ricardo Mella en Vigo, no ciclo de emerxencias sanitarias, entón, bueno, pues estou un pouco como especializada no ciclo de emerxencias, e, bueno, pois teño moita experiencia, ali fixemos moitísimas actividades, pois, tanto deste tipo na aula, como pois despois simulacións de incidentes de múltiples víctimas que facíamos cada ano, para poñer en escena todos os módulos formativos do ciclo, non? Tenho entendido que chegastes a facer como unha especie de hospital de campaña, non? Nunha simulación. Sí, montamos, porque neses simulacros temos a grandísima sorte de que os nosos exalumnos
pois están sempre dispostos a colaborar con nós, entón pois moitos deles están en asociacións como Cruz Vermella ou Protección Civil, entonces pois poñen a nosa disposición todo este tipo de estruturas eventuais que se montan nas incidentes de múltiples víctimas, nas catástrofes, entón pois claro, queda como moi espectacular e como moi, bueno, sirve para que o alumnado realmente teña esa sensación de adrenalina, que tanto lles gusta, non? Esas sensacións de realmente estou nunha situación, teño que resolver, estou desbordado co traballo, eso fai unha estimulación de adrenalina que imagino. Eles, pois bueno, o disfrutan porque realmente é xente que ven moi motivada para facer o ciclo. E xa para rematar, o perfil do alumnado é xente que realmente sabe algo, xa previamente ten algún tipo de experiencia, vende novas? Pois ao principio, cando empezou a formación reglada, realmente era xente do 061 que se estaba reciclando, non? Porque tiñan a obriga de ter o título oficial. Actualmente non, a xente ven sen ningún tipo de coñecemento previo, inda que é verdad que hai alumnado pois que está nestas asociacións e que xa ten unha inquietude previa do tema relacionado co tema das emerxencias. Actualmente o perfil do alumnado ha cambiado, cada vez é xente máis nova. Hai unha mezcla entre xente nova e xente que quere cambiar a súa vida, que quere darlle un giro á vida, sempre lles interesou o tema da sanidade e decántanse por esta rama. E despois ten moita saída laboral, temos a saída laboral é moi boa, entonces, bueno, pois é un ciclo super demandado, cun perfil de alumnado moi variado. Pois moitas gracias, Carmela. Bueno, xa temos máis información sobre o ciclo de emerxencias sanitarias, o perfil do alumnado e unha profesión de futuro, como vemos. Gracias, Carmela. Ai! Ai, que me levo o micro. Ai, Sí,